Vilagarcía quere que o seu comercio local e a hostalería sigan avanzando na súa adaptación aos novos tempos. O Concello, a través de fondos Next Generation, lanza agora un programa de titorización que busca a mellora da competitividade dos negocios de sempre. O obxectivo principal é mellorar a competitividade local daqui de Vilagarcía, vale? Está aberto a todo tipo de establecementos. Temos xa solicitudes, estamos xa coa selección. Por poñervos un exemplo, desde comercios de venta de produtos frescos hasta tendas de roupa, hasta cosmética, peluquería. Os responsables deste programa explican que cada establecemento recibirá unha atención personalizada, adaptando os contidos ás súas necesidades. O obxectivo principal vai a ser sempre adaptarnos nós aos comercios, non dar unha tutorización e unha formación estándar que poidamos coller dúas pinceladas e o resto non nos valga, vale? Realmente vamos a adaptar a cada tipo de actividade e as necesidades de cada un deses comercios. Así que cada negocio recibirá as ferramentas que precisa para mellorar os seus obxectivos. Traballarase na mellora da presenza digital do negocio, pero tamén na física a través do escaparatismo ou da atención ao público. Outra pata importante será o asesoramento legal. Se non realmente abrimos unha tenda online, por exemplo, que ahora mismo non temos, vamos a ter que cumplir unha normativa de Lei de Servicios de Sociedade de Información e Comercio Electrónico. Entonces vamos a ter que ir informando e formando realmente a todos eses negocios nos novos cumplimientos normativos. Polo de agora hai xa 21 establecementos inscritos. Rabella traballa co obxectivo de acadar os 30. O alcalde destaca que esta é unha iniciativa máis das que se están a impulsar dentro do Concello a prol do comercio local. Esta é unha iniciativa que non solamente comprende a Praza de Abastos, senón tamén a comercio e hostelería, que trátalle de dar ferramentas para que despois o apliquen no seu día a día, o apliquen nas súas ventas e fagan todavía o noso comercio, a nosa hostelería todavía máis atractivo do que O prazo de inscripción aínda está aberto, o programa arrancará axiña e desenvolverase ata o mes de xuño.